A sede de Rianxo en Común converteuse nunha auténtica festa a pasada noite. A medida que avanzaba o escrutinio, confirmábanse as mellores previsións para a formación independente. Acadaron o respaldo de 1.810 rianxeiros, converténdose así na forza máis votada, pasando de 2 a 5 concelleiros. Esperábamos unha subida importante, parece que lle podemos poñer a guinda efectivamente sendo a forza máis votada no Consello de Rianxo. Moi contentos e bueno, tamén ansiosos de poder seguir dando pasos neste sentido e a maior brevedade posible constituir un goberno en Rianxo, un goberno liderado por Rianxo en Común. Aínda así, a pesar da suba de Rianxo en Común, o voto estivo moi repartido entre as tres primeiras formacións. PSOE e PP tamén medran e contarán con 5 edís cada un máis que na anterior corporación. Ben, a verdade non é o resultado non é o que agardamos, porque fixemos unha aposta creo que interesante nos últimos 8 meses e ao final quen decide é a xente de Rianxo. Entendemos que hai unha parte de voto de castigo. Darlle a noraboa a Rianxo Común, que foi o partido que máis votos conseguiu sumar dos que foi deixando o Bloque, Compromiso e Ciudadanos. Nós tamén fomos capaces de subir os resultados de 2019, pero evidentemente non era esa estimación que tiñemos de poder gobernar. Sí, son bons resultados, o que queríamos eso, que o pacto BNG-PSOE veuse que non dou os seus frutos, bueno, a xente quería un cambio e estamos aí igualados aí estes partidos, pero bueno, son un bo resultado e vamos a gobernar. A suba destas tres formacións prodúcese a costa do BNG, o gran perdedor da noite. O cambio de candidato ou non optar a reelección o actual alcalde Adolfo Muiños pasoulle factura aos nacionalistas, que perderon 4 concelleiros, quedando tan só con 2 representantes na corporación.